despois de todo o esforzo, a calor, os nervios, como podedes imaginar, que é o que hai neste lado do escenario, pois é unha pena que por unha chamada de teléfono nos perdamos. Ben, quero agradecer fundamentalmente a todos os maravillosos alumnos de primeiro de secundaria que se alistaron en poder levar adiante a primeira obra de teatro para mí e a primeira obra de teatro para eles, que non é pequena, que ten enredo, que non é fácil, pero que en calquera caso fomos quen de tirar para adiante. Os alumnos son capaces, alumnos e alumnas son capaces de interpretar, por tanto non só saber papel, sino moverse, gesticular, axudarse, grupo de luz e de son que conseguen que isto sexa un teatro, e o grupo de decorado que o que fixo foi, con moitísima imaginación, de poucos elementos, pois un mini escenario, pero que non sirve de rodarse. Bueno, todos coñecedes a todos e de recoñecelos, e eu, desde logo, estou hiper agradecida a que contasen conmigo para esta experiencia e na que todos aprendimos moito. Aprendimos que somos capaces, o que si temos ganas de hacer algo, sí que logramos, e eu creo que queda un traballo bastante digno. O asunto está no camiño e lograr tirar para adiante e ter un objetivo claro. O esforzo debe ser recompensado. Entón, que empece a función.
Obrigada. Por que non deixes de molestar? Cando renunciara a Hermia, as ondas relaxadas. Renunciar eu? Para que sería moito moi sincero. Se renuncia ao pai, non, se renuncia a quen? A él. Pode quedar con seu pai. Non, con lle quere, non? Claro que quero. Quero tanto que lle entrego a miña propia filla. Acaso non son tan digna dela como Demetrio? Non. Teño igual máis fortuna, son bastante máis aposto. E polo visto sei namorar a mellor. Ella por riba, el dixen a min. Por que non vou pelexar polo que está no meu dereito? Porque non se queda outra. Quen se nota que os favores que te fixeron este nobre señor fixeron que te enamorases de repente da súa filla? Que queres dicir? Que acaban de confesarse estar perdidamente enamorado de Elena. Non. Creo recordar. Facíalle 1000 promesas. Vaya tipo elixiu para a súa filla, de confianza. Abonda, Lisandro, é certo que ese rumor chega aos meus oídos. E deso quería falarte, Demetrio. Farémolo cando teñamos un tempinho. Ben, señores, creo que se está todo dito. Conforme xa... Moitísimas desgracias, tú que non sabe canto e agradeza. Ves en tan razón dunha vez por todas. Estive ben, Hipólita. Hipólita! Que? Estive ben! Con Hermia ou con Eseoco? E con Eseoco digo que sí. Agora, con Hermia eu tería as miñas dúbidas. Tengo entón conta que... Está ben, xa entendí. Ben, señores, quería falarvos dun asunto de ceremonia, pero sabe o que non. Que pasou, meu amor? Por que pallidecer unhas túas mixelas? Por que murchou a túa rosa? Presumo que por falta de chuvia. Tal vez podería regala coa tormenta dos meus ollos. Poderás parar sen obstáculos. Que ten que esvarar? O amor, meu amor, sempre hai desproporcións. É certo, é moi grande ou moi pequeno. A idade, digo, Tamén, ou moi bello ou moi novo. con unha posición ocupa. Ti arriba e eu abaixo. Ti abaixo, sí. E cando non métense os amigos. Unha festa, iso nunca termina ben. E cando nada parece interpoñerse, Que? a guerra, a morte ou a enfermidade van do momentáneo como un eco, fugaz, unha sombra, rápido, como un verán por a noite. Inútil como un cinceiro de moto. Amén. Está visto que por decreto do destino os namorados sempre parecen contrariedades. Deberemos acostumarnos. Ora, Serna, eu teño unha tía viúva. Xa me contaches a túa tía Chola, Si, dixenche que como unha vai para mí. porque criou-te dende pequeno. E ademais, que está nunha boa posición. Porque herdou a fortuna do seu esposo. É certo, que non vive moi longe de aquí. 7 leguas atravesando vos. Xe te falei dela. Unhas 5 veces, máis ou menos. E dixenche que se puximos para a súa casa poderemos casar. Pois sí, E por que non nos vamos? ti non parabas de decidir cal era o día mellor para marchar, porque o luns a túa tía ia cos amigas, o martes ia ao cine, os mércores... Está ben, pero xa o decidí. Ah, sí, cando nos imos? Esta mesma noite. E cada hora necesitas máis tempo para... Non, Lisandro, non, esta noite é perfecto. Estás segura? Sí, Lisandro, sí, quero fuxir desta cidade o antes posible. Que teño que facer? Ven ao Carvalho, ven no bosque, no Carvalho. Lembras do Carvalho? Claro que lembro. A que hora? A que hora queres que estea? As 12. 12. 12 e media, por si acaso. Mira, aí ven a tua amiga Elena. Como estás, hermosísima Elena? Podes tardar de fermosísima, pareceme que aquí a única fermosura é a túa. Pero, que che pasa? Por que dis iso? Por que o digo? Pregunta a Demetrio. Hermia, dos ollos como estrelas, a da voz máis doce co canto da labela. Por que a fermosura non se contaxe como as enfermidades? Pero, Olte, non se pode. É lista, lista. Xuro que me contaxaría con gusto. Oxalá soubese como faz para enfeitar. pero, Elena, se eu non fago nada, miro con mala cara e ainda así, ámame. Será curto de vista. Insulto e non obstante, adórame. Masoquista. A súa paixón non é culpa miña, Elena. Meña, eu non fago nada. Hermia, contalle os nosos planos. Para ver, así... Sempre nos fago. Elena, temos que contarche algo.
En canto se lle cruzou esa bruxa, ao demo cos xuramentos, vou contarlle a Demetrio os plans de Hermia e Lisandro, para que el mesmo é perseguidos. Que gaño con iso? Que me dé as gracias. Bueno, poder velo a librar a miña paella. Exactamente. ¿Ves cómo nos entendemos? Más o menos, a mí no das más, con todo me vale. A mí tampoco.
Saíronme perfecto. Mira, de feito, por aí ven a moza. Por aquí é o cabaleiro. Que moza? Que cabaleiro? Ese non é... Esa non é Estúpida miñoca, larga e insensible. a forma que segue. Hermia, meu amor. Estúpida miñoca. Por que insultas a Crisandro de que... A tú, pero debería tratarte, sé, como supoño, mataches a Lisandro mentres dormía. A túa cara feroz e sinistra é, sen dúbida, a tú un asesino. Non son asesino, senón a víctima da tua crueldade. Anota iso. Non, claro, se agora a culpa é miña. Cobarde, devólveme a Lisandro. Antes le días el cadáver aos cans. Reptil, unha miñoca ou unha serpe podería facer o mismo. Mentras non lle chame burlo. ¿Quién sería a cambio si te devuelvo? Non me preocupa máis. Que lista. Fuxo da túa aborrecida presenza. ¡Vaite, loca, vaite! Non crees que penso seguirte, costérica que estás? Pero que fixeches, Estúpida miñoca, larga e insensible, mosca regañenta. Ya está. Corre a vos. Arranjar todo isto. Outra vez? Non me discutas. Seguro? Corre a vos que... E cando encontres... No. Trae a Elena. Vou a roupa de viteira. Meu capitán feiticeiro, a moza Helena chega a ser hacia aquí perseguida por outra de iglesia. A você, non me estou burlando. E cando un non se burla, lágrimas, cresme agora. Excelente actuación, Lisandro, pero esas lágrimas pertencen a él. Dixe que non, que teño que facer para que te converta? Non xures. Perdón, o que pasa é que ele mesmo que mamá Helena, él non te ama. Hermia, Helena, meu amor. Quero ubicarte. Non o podo creer. Puxestes vos de acordos para tomarme o pelo. Non tedes nada mellor que facer que burlarvos dunha pobre moza ilusionada. Tens razón, Demetrio. Pois te chamando. Grazas. De nada. Xa oíches. Para facerte cousas moi fáciles, aquí mesmo renuncio todos os meus dereitos sobre ela. Podes quedar con ela. Porque eu amo e amarei ata morte a fermosísima Helena. Podes quedarte con Hermia. Eu amo. Non o podo creer. É incrível. Veña, mozos. Por que non o deixades... Ai, ven, Hermia, tu amada. Pasa algo? No, Nada. Lisandro, onde te metiches? Por que me deixaches soa no medio do bosque? E para que tiña que quedar? Pois, para cuidarme, para protegerme, ben, para que fixese falta. Perdón, pasa algo? Non, nada. Desculpa, Helena, pero o amor me chamaba do outro lado. Veña, Lisi, que amor podería apartarte do meu lado? O meu amor verdadeiro, a fermosísima Helena, que brilla na noite cunha luz magnífica cos lobos. Espera, dis que Helena... Como que Helena? Non me estarás falando en serio? Ela tamén. Que mirades? Xa sei que vos puxestes os tres de acordo para tomarme o pelo. O teu pelo, Helena. Non entendo nada. Que algo un mosquito, por favor. Ti tamén. Eles teñen un pase, pero ti quieres a miña amiga. A miña alma semella. Eres peor que estes dous tipos xuntos. Un momentinho. Sigo sin entender nada. Segue facendo a palma. Eu non teño por que quedar aquí para discutir
descanso. Despois. Hablando de recompensas... A flor blanca. Esquecerá. Vostede está perdendo memoria. Ben. Refrégalle os ollos a cada enamorado para que se volvan a enamorar. Vale. E se sobra... Pois un pouco para ti. Ah, e antes de ti... Vai, Titania, non te esquezas. Vale. Vou ao lume de Viqueira. Oiga, señora, non poderíamos descansar un pouquinho. Estou coa lingua fora. Está ben, Borriquiño. Senta aquí. Derecho un pouco. Iso gustoume. Non podería chamar as rapazas? Fadas. Pero, que servizo. A ver, ti, dame unha masas nos pés. E ti, rascame a cabeciña. Podo ler, entón. Dale para adiante. Landelo era pequerrecho e suave, tan brando por fora que parecía feito de algodón. Dorme como un bebé. Que fas aquí? Es un minuto. Que queres? Vim buscar a Carliños. Carliños? Que de Carliños? O pequecho, o pase. Ah, sí, ainda estou por aquí. Aí te entrou eso. Polo visto, se non o tes de pase. A ver se non ando mal criado. Por suposto que non. Mira, regalo xo. Avísote, non ten ninguna experiencia. Non te preocupes por iso. Disculpa, se é desaxertado. Unha preguntiña. De que tipo? Ciencias naturais. A mula é a cría de... Do burreo. Como non sabías iso? Esquecero. De verdade, cada día estás máis parvo. Sí. Quítalle a este burro a súa cabeza de burro. Pero dime no primeiro burro. Que rompas o encantamento. Ah. ¿Quere que espere? No. Espera aí e de paso aprende. Sé como debe ser, recobra o teu anterior sentido, sobrevaltarte de Diana e de Ufana, recobra o teu anterior sentido. ¡Vaya máquina! Esperta, miña raíña. ¡Sorprendente! Oh, meu verón, meu amor. Que soño tuve? Soñé que me enamoraba dun burro. Pobriña, que pesadelo. Non creas, non coño que te falaba. Vamos, Titania, que hoxe é a boda. É hoxe preparar nada. Non te preocupes, antes ainda temos un tempiño. Tempiño? Ah, claro, tempiño. Señor, está a punto de amencer. Vale. A ver, traio burro. Espera. Que fago aquí? Ese avó sabe cambiar. Catabón, quedamos dormidos. Pero, que non es Catabón. Nin flauta, será outro lengo. Pensaríame para la hora. Amigos, esperádeme.
cando vai de caza cos seus cans non se entera de nada. Iso espero, porque non me gustaría que houbera problemas antes da boda. Que che fai pensar que a miña filla está no bosque? Pero xe, home, todos os xoves van algunha vez ao bosque para... Eu mesmo o fixen antes de coñecer ao duque. E non? Nunca, e non o sabía. Espero que a miña filla tampouco. Antes preferiría ver a monta a que estivera aquí. Creo que non vai ter sorte. Hermia! Que lle dixeron? Hipólita. Oh, Duque, espera, deixe que yo explique. Mire, que eu quería que Hipólita viniera aquí a acompañarme a buscar a miña filla, porque... Está ben. Sabes que a súa filla tamén viña ao bosque para... Ben, filaos tanto, vais soar as trompetas de caza para que estos catro esperten. Señor Exeo, Duque! Cazando coelliños, Perdón, señor. Veña, levantadevos. E vos, os dous, non vos odiabades a morte? Odiábamos. Pero hai que explicar que pasou. Eu se recordo que fixín de tenes pedir para casar con Hermia a casa miña que chora, que verá, eu teño a tía. A túa tía chola, que te quere como un fillo porque te criou de pequeno. Vostede tamén a coñece. Tú non teñes que ir para la Lisandro. Ai, basta de explicacións. Estos dous burláronse de nós, e tamén de Demetrio. E xixo a pena de morte para todos. bueno, de mí non se burlaron, porque gracias a que perseguira a Hermia e a Alexandro polo bosque, dime conta que o meu verdadeiro amor é Helena. Non podo permitilo. Se sabes, Xeo, é amor. Non hai nada que podamos facer. É iso que estas catro parellas, estas dúas parellas, se xuntanos, parece que ves. Se é por mí, non hai problema, pero se é por ti, se o dixeches é porque o desexas, senón non o dirías. Está ben, xa pensarás de camiño. Vamos. Xúroche que estou soñando. Non me acordo de nada. O mesmo me pasa a mí, Lisi. Como sucedeu todo isto? Non o sei, pero xuraría que por un momento Lisandro e Demetrio estaban enamorados de mí. Veña, Elena, os dous. Non exaxeres. Porque se estiveran antes enamorados de ti, Pero é distinto. se puderan enamorarse de unha nana. Rapazas, que necesidade de pensar a boda? Mellor vayamos a Atenas para a boda. Que boda? ¿Quieres casar conmigo? Lisandro, Hermia. Sí, Sí, Demetrio. Lisandro. Como Demetrio? Por que me chamas Demetrio? ¿Cómo que Lisandro? Non chamaches Melena. Ti chamaches Hermia. Que no? Sí, Pero que como tú le llamas Melena. Pero
e unha boa cunca de café. Unha cunca de café? Ali metías unha cunca de café e traíanse. Un vaso de viño? Traíanse. Unha coca de limón? Unha coca de limón. Non sabes como era aquí, nunca chegou. Por mí non hai problema. Ben feito.
Oh, un manto ensanguentado. Oh, é o de Tisbe. Oh, seguramente morren con sus puntas dun león. Total, coa súa espada de aceiro, atraveso o corazón. Xa a espada, e filla que tiña de píramo. Sí, a esquerda. Así morre. Xa estou morto. Pero en broma. E Tisbe, escondida dentro da toleira, ao ver isto, saca a súa daga e dáse amor. Oh, Píramo, os seus ollos eran verdes como a cera, e agora calaronse para sempre. Isto aquí mireme na tumba, ninitos. Venid, eu tamén morro. ¡Qué depresión! A lúa encendida tamén apaga o sol. A lúa encendida corre polo ceo e marca a dor. E así, esta excelente comedia chega a súa fin. Quedou pánico polo chan. Sí, e non se fale máis. Sabíades que é unha comedia? Por que non aplauden? Poden atravesar. Ademais, Xa non sento. anda queda con un número musical. Eu exiso que... Saúden, por favor. A mí non, a él. A mí non, a eles! Thank you.